Desde a nova sede, queremos seguir avanzando sempre abertos ao sector e construindo o futuro das ixapés ternera gallega e vaca galega boi galego, con optimismo e mantendo como lema que este é a sede que merece o sector de vacún de carne de calidade galego para a súa honra e o seu servizo. Un proxecto como é ternera galega, como é vaca galega, boi galego, e todo o que sigamos avanzando, que todos identificamos coa calidade, merece, lóxicamente, ter unha sede que este acorde co que aquí se fai, co que aquí se evoca e como aquí nos ven. Decía nas intervencións anteriores, estou totalmente de acordo en que esa calidade automática que che sale cando falas dos produtos galegos, da nosa carne, e a ternera, por suposto, é o produto estrela, dos nosos produtos do mar, da nosa cerveza tamén últimamente, de tantísimas cousas, eso ao final representa a Galicia. E, polo tanto, todos estemos interesados en que eso vaya para adiante, e que todas as ventaxas evidentísimas que ten, non me quero repetir, non só do punto de vista da comercialización, das miles de familias que viven no rural, de fixar poboación, de evitar os incendios, decía a tenente alcaldesa, de darlle dinamización, do relevo xeracional, do valor engadido, do que falamos tantas veces, o que facemos aquí, que o valor engadido que supoña que salga desde aquí, que non o fagan noutros sitios, todo iso é ternera galega.